As arpas da portada de San Martiño, que se atopan xa na fase final de restauración, formarán parte do concerto de Carlos Núñez, que constituirá o prato forte desta quinta edición do Festival Internacional de Arpa de Noia. Algo especial que xa Rodrigo nos había proposto fai 2 anos, que é a reconstrucción das arpas da portada de San Martiño, que están reconstruindo uns luthiers, e que vai ser posible escoitalas nun sitio tan emblemático como é a Igrexa de San Martiño, e ademais con que músicos, non? Teremos, por suposto, a Rodrigo Romaní, a Carlos Núñez, a Ariana Sabal, ademais de poder estar acompañados dos seus correspondentes músicos. Ese será un concerto de pago, donde as xestións que se fixeron, e queremos agradecer ao párroco de Noia que fixo as xestións ante o arzobispado para poder utilizar unha iglesia nun sitio tan importante como nós, como é a Plaza do Tapal. Eso será o primeiro día. Ademais deste concerto especial, integran o programa destacados músicos a nivel nacional e internacional. O concerto de apertura correrá a cargo do coro de nenos cantores da Orquestra Sinfónica de Galicia, acompañados de Alba Barreiro. Destacan tamén os concertos acústicos na Igrexa de Santa María Nova. Temos a Irundo Maris, que é o dúo composto por Ariana Sabal, arpista e cantante, filla do supercoñecido Jordi Sabal, e o seu compañeiro que Peter Rudland Johansen, un excelente cantante e músico de corda de arco noruego. Despois teremos tamén en Santa María Nova Clotilde Trulló, que é unha das arpistas xóvenes máis famosas de Bretaña, que, desde a súa participación no Festival de Lorient acadou unha fama internacional. Unha cousa particular deste ano, creo que é a primeira vez que traemos a un arpista que cultiva o jazz coa arpa clásica de pedais, que é unha combinación extraña, acompañada de batería e contrabaixo. Rosita Milevska. Dende o Concello destacaron o gran traballo de organización, especialmente por parte de Rodrigo Romaní, para poder contar con referentes musicais de primeiro nivel. O Concelleiro de Cultura agradeceu ademais a axuda da Deputación da Coruña, que este ano permitiu dobrar o orzamento destinado a este festival.